Tamén o ten demostrado, hai uns anos organizamos un par de tertulias, unha con movimentos de renovación pedagóxica e a outra con familias e profesorado. E estes 2 últimos anos fixemos un ciclo de cine e educación. O último ciclo de cine e educación rematou justamente a semana pasada, o martes da semana pasada. E entón o Ateneo quería darlle continuidade a eso mediante esta mesa redonda. Unha mesa redonda que, por outro lado, está organizado por Nova Escola Galega, porque Nova Escola Galega, sabedes que o movimento de renovación pedagóxica que publica a Revista Galega de Educación, a revista en papel, a revista educativa en papel, e xustamente vai sacar, bueno, acaba de sair o número 73, un monográfico sobre teatro, vai sair dentro de unha semana ou dúas o número 74, que é sobre filosofía para crianzas, e xustamente o número 75 é o que estábamos preparando neste momento, e para ese número 75 pensamos en facer algo especial, igual que se fixera no número 25 e no número 50. O número 25 foi un número especial que se dedicou á lingua galega na escola. No número 50 fixose un balance do que era a educación nese momento. E entón, cando se afronta o número 75, Antón Costa redacta un texto que eu vos leo, non? Ten un carácter singular para confrontar desde a reflexión e a argumentación cara a onde debemos conducir os nosos pasos. Que patrimonio de ideas pedagóxicas debemos valorar para o futuro próximo a construir, que retos debemos afrontar, que propostas debemos incorporar. Houve unha nova escola hai 100 anos, na época da República, na época da Institución Libre de Ensinanza, na época das misións pedagóxicas. Houve outra nova escola, ou unha escola nova, nos anos 70 e 80, cos movimentos de renovación pedagóxica, da que en boa medida somos fillos e fillas, non? E poida que estea a haber algo que se precise tomar conciencia colectiva da necesidade dunha nova escola no tempo actual. Mais alá dese paso adiante e un paso atrás que veñen a supoñer normalmente o que son as leis de educación. Pois ben, para esa revista número 75, xustamente pensouse en facer 3 mesas redondas, unha con xestores, con directoras e directores de centros educativos, outra con xente nova, por decirlo así, xente que está aínda no primeiro tramo do ensino, e esta mesa de xente con unha certa experiencia, non? Xente que xa ten demostrado, eu creo que vai salir ao longo dos textos, vai salir bastante a palabra referencia, porque eu creo que as 4 persoas que están na mesa son 4 persoas de referencia no ensino galego. E entón, esta mesa ten xustamente o título A Escola que construímos, porque vamos a partir de que xa construímos unha escola, e seguiremos construíndoa, pero a ver como está neste momento. Bueno, esquecéuseme de decir algo que me gusta repetir normalmente, que é esa característica do Ateneo de Santiago que a min a verdade que me gusta e que apoio moito esa postura de sempre que é posible colaborar con outras entidades e con outras institucións. Entón, esta mesa redonda é o resultado tamén dunha colaboración entre Nova Escola Galega, como decía, ou a Revista Galega de Educación e o Ateneo de Santiago. E entón xa vos presento a xente que está na mesa, aquí a xente que me acompaña. Como contábamos con que Sonia non chegara a tempo porque ela tiña avaliación de segundo de bacharelato xustamente en Muros e veu apuradiña, pois pensamos en facer as intervencións por bloques, empezar cada unha delas 15 minutos cunha intervención, imos pasando a palabra de uns aos outros e cando rematen, pois 5 minutos para poder ver que cousas quedaron no tinteiro do que pensaban decir e que cousas xorden a raíz do que dixeron os compañeiros ou as compañeiras, non? Entón, xa que está Sonia, pois empezaremos por orden alfabético. Sonia é Sonia Fernández, é profesora de matemáticas en secundaria en Muros, é secretaria de Nova Escola Galega, ademais de ser unha persona moi recoñecida dentro do STEG. Coordina Aulas Libres, a súa revista de pensamento, información e debate, traballa tamén na Asamblea de Mulleres do STEG, unha persona moi preocupada polas cuestións de xénero,
E iso notase justamente cando entramos na páxina do STEG, vemos como aí está moi presente ese aspecto, non? Ese apartado que teñen de Secretaría da Muller, Asamblea de Mulleres, donde recollen cantidad de recursos que teñen que ver con estos valores tan importantes dentro da educación. E tamén traballa o que é o mundo da educación das emocións en secundaria. Por lo tanto, eu creo que vai a ter que contarnos moitas cousas, non? Despois, bueno, casi lle damos os 15 minutos a Sonia e imos presentando a cada unha das personas que participen, se vos parece. Entón, xa. Bueno, moi boa tarde, encantada de estar aquí, ainda que fose un pouco ás presas, e, bueno, aínda que a presentación fixo fincapé no tema da igualdade, eu quería responder un pouco as preguntas que se nos formulou a todas as persoas que estamos na mesa, que son as dificultades e as oportunidades que atopamos no actual contexto educativo. Entón, o primeiro no que empecé un pouco a pensar foi cal é ese contexto educativo. Evidentemente, podemos partir do micro, ir cara ao macro, ou partir do macro e ir cara ao micro, pero, en todo caso, hai que ter en conta, eu creo que, así a grandes trazos, tres grandes eixes que están influindo na educación no contexto actual. Un é a nivel macro, a nivel de vivimos nunha sociedade globalizada, onde a educación, estamos a falar evidentemente, pero xa hai que, digo evidentemente, pero xa hai que aclaralo, a educación desde o sistema educativo, porque hoxe en día non é precisamente a xente que teña o monopolio da formación das novas xeracións, sino que hai infinidade de xentes incidindo dunha maneira que nunca se veu antes na historia. Entón, a ese nivel macro, pois xurden unha serie de demandas, unha serie de modificacións que inciden, saberemos de que maneira, sobre o sistema educativo a nivel micro, que é o que eu coñezo mellor, que é a nivel, digamos, de pé de aula. Por el medio, poderíamos poñer o seguinte eixe, que sería a nivel local, entendendo por local tanto a Xunta de Galicia como o Ministerio de Educación, digamos, o estamento político que fai de engrenaxe entre esas macrodemandas esas demandas do eixe macro que inciden sobre o sistema educativo e o que acontece nas aulas. E xa a nivel micro, pois, está o que está, bueno, pois o que se vive na realidade dos centros educativos, que no meu caso vou falar desde os centros de secundaria. Na dialéctica entre estes tres elementos, na actualidade, pois é de onde xurden, ao meu ver, as oportunidades as oportunidades de termos a educación que desexamos e as dificultades. Explícome. A nivel macro, digamos que os grandes xeradores de discurso de o que debe ser a educación están poñendo, digamos, a demanda que poñen en riba da mesa para o sistema educativo é que o capital humano, que o que para nós son alumnado, desde unha perspectiva macro, o capital humano saia formado para entrar no sistema productivo. Nun sistema productivo onde o coñecemento, vivimos nunha sociedade que xa non é a sociedade industrial, que xerou o sistema educativo casi que seguimos tendo na actualidade, senón vivimos nunha sociedade coñecida como sociedade do coñecemento, sociedade da información, sociedade da inteligencia, onde, digamos que o motor do cambio e do progreso social ou da xeración de riqueza é o propio coñecemento, a propia información. E iso pretenden trasladalo ao sistema educativo pois dunha maneira que eu creo que ten aspectos positivos, non vou avanzar, pero ten evidentemente grandes aspectos negativos, que é deixar de lado a visión que temos outras persoas do que debe ser a educación, que é unha formación integral do ser humano, que sexamos capaces de ensinar a vivir con todos aqueles elementos que fan que unha vida sexa digna, plena, feliz, que evidentemente na sociedade na que vivimos inclúe o mundo laboral, pero que está artellada ao noso xeito de ver dende a Nova Escola Galega, tanto dende o coñecemento como a formación, a educación emocional, a educación en valores. Evidentemente vivimos nunha sociedade que se enfrenta a grandes retos democráticos mesmamente. A escola non pode pretender simplemente responder a esas demandas do elemento macro de formar xente traballadora altamente cualificada, digamos, e deixando de lado os outros aspectos.
Entón, para responder, para ir facendo análise simultaneamente, que aspectos positivos poñería eu desas demandas de nivel macro? Un cuestionamento profundo que todavía non chegou a nivel micro, non vou dicir que todo o que veña de arriba é malo e o que ven de abaixo se sabou, porque sería maniqueo e non é real. A nivel macro, para min, ten esa demanda de que vivimos nunha sociedade de coñecemento e, polo tanto, temos que cuestionarnos como sociedade que queremos que ensinar na escola, que queremos ensinar, que é necesario saber hoxe en día cando aquí no móvil temos prácticamente todo o que é información, non o que permite transformar a información en coñecemento. Eso debería ser o que a escola puidera aportar ao alumnado. E esa demanda eu non a vexo agora mesmo, non vexo ese debate a nivel micro, a nivel de aula, a nivel de profesorado, por unha cuestión que falarei despois que creo que ten que ver moito coa cultura profesional que temos así os docentes. Esa demanda, digamos, a nivel macro, de aprender a aprender, eu creo que é moi positiva. Evidentemente, vivimos nunha sociedade onde imos ter que estar aprendendo continuamente. O noso alumnado, todo o que lle ensinemos vai quedar prácticamente, todo o que queren que lle ensinemos, desde esa perspectiva, quedará obsoleto en moi poucos anos. O que temos é que, precisamente, ese discurso de ensinar competencias para poder seguir aprendendo. Outra cousa é que desde esa macroinstancia non interesen, digamos, a educación en valores, a educación emocional, que debemos reivindicar. Pero para min é un aspecto moi positivo el que poñan enriba da mesa que cambiaron os tempos, hai que cambiar os contidos, o que se ensina. É o aspecto positivo co que me quedo. O negativo, todo o demais. A nivel, vou un poquinho rápido para deixar tempo co debate e os tempos para os demais. A nivel, digamos, o axente intermedio, que serían as políticas, as institucións, a Consello de Educación, aquí a nivel local, tanto Galicia como España, dentro deste contexto globalizado, sería a nivel local. Eu creo que levan moito tempo intentando ser en xeral vos servos do seu señor, para entendernos, pero fan mal. Quero dicir que ese aspecto positivo que podería ter el intentar cuestionar para que estamos na escola, ese aspecto positivo de cuestionar a globalización e o acceso á información que temos hoxe en día e que debería levar a un cambio radical do que se está facendo nas aulas, non o fan. E eu creo que non o fan en certa medida por falta de... Eu creo que por incompetencia. Non é porque non queiran, pero creo que realmente viven moi de costas ao que é o sistema educativo. O propio nome o di, un sistema, é un engranaxe onde as pezas están moi articuladas entre sí e onde é bastante difícil, introducir cambios. Todo o mundo sabe que o sistema educativo é lento e, ainda que teña grandes consecuencias, as modificacións se producen lentamente. Entón, para min, a modificación fundamental que debería ser cambiar a cultura profesional, crear un discurso social que permee ata as aulas, non son capaces de facelo, porque creo que non o teñen. E intentan, por exemplo, cuestións como introducir o que se ven chamando a avaliación por competencias como unha ferramenta que permita ou que promova ese cambio que non son capaces de xerar ou promover discursivamente. Con lo cual, quero dicir que ese que sería para min o aspecto positivo, teñen as capacidades de legislar, pero é certo que cos anos que levo xa e as legislacións que teño visto, non vou quitarlle importancia ni quitarlle ferro á capacidade que teñen de incidir negativamente sobre aspectos fundamentais da nosa sociedade. Pero tamén é certo que digamos que este cambio profundo do que ao servicio de que debe estar o sistema educativo, polo menos xa no máis fácil de asumir que serían os contidos, asumir ideolóxicamente desde a perspectiva política na que se moven desde estas instancias, ni sequera se está dando, non, porque presentan a avaliación por competencias como unha ferramenta que na práctica o profesorado emprega coas poucas instruccións que nos teñen dado e coa nula formación que nos están dando prácticamente ao respecto, que é intentar seguir facendo o mesmo e acomodar o que nos piden en termos casi de papeleo a
a un discurso, pero a min esa parte me gustaría, ¿no?, que realmente se servise para transformar a práctica educativa, pero non está servindo. Por qué? Porque eu creo que por puritita incompetencia desde as instancias políticas. Eso diría casi o máis positivo que podría poñer en riba da mesa a este nivel, non? O negativo, pois evidentemente cando xa promoven prácticas que eu creo que son evidentemente contrarias a que entendemos polo que debe ser a educación. Cando eliminan materias como educación para a cidadanía, como ética en cuarto da ESO, espazos onde se pode dialogar co alumnado. Eu veño agora mesmo, tamén son especialmente mellor negativa porque veño dunha avaliación de segundo de bacharelato que é como o epítome de todo o que non nos gusta do sistema educativo, que é preparar as carreiras para pasar exames sin estar moi convencidas ni moi convencidos de que houve unha aprendizaxe significativa, non? A nivel negativo, desde as instancias políticas, levamos anos eliminando espazos, Alonce foi o exemplo máis claro, espazos onde dialogar co alumnado. Se queremos educar en valores, non pode ser desde unha materia de historia onde se explica a democracia con todas as virtudes. Ten que ser en espazos onde nos interpelen, onde falemos, ten que haber propias dinámicas de centro que permitan a participación democrática de todos os axentes educativos, e iso non se está a dar. Entón, eu desde as instancias políticas a día de hoxe, pois vexo poucos elementos positivos. Algúns por falta de vontade política e outros tendo vontade política por descoñecemento, creo que dun profundo de como funcionan os centros educativos. Vou moi rápido, pero non sei como vou de tempo. A ver, é que como non pensamos que ti non chegabas, quedamos en facer toda a ronda xunta. Vale, entón, para xustarme, todo o que teña que dicir. Ben, perfilo e despois matizamos no debate. A nivel micro, a nivel de aula, desde secundaria, a min preocúpame el percibir como estas demandas, esta realidade social tan acelerada na que vivimos hoxe en día, onde a información é omnipresente, como seguimos funcionando o profesorado de costas a esa realidade. Vivimos a nosa vida fora da aula sendo plenamente conscientes de que temos unha aprendizaxe, vivimos aprendendo constantemente, vivimos co coñecemento na palma da man, pero na nosa praxe educativa, por unha banda estamos, é certo que moi maniatados por currículos que pretenden que formemos en competencias, pero que na práctica nos sobrecargan de contidos. Entón, por esa parte estamos maniatados, pero tamén me atrevería a decir que estamos cómodamente maniatados, porque realmente, e falo por mí mesma, quero dicir, non veño aquí a decir que todo o que fan os demais está mal e o que fago eu ou uns poucos está ben. A nivel curricular, a nivel de materia, por exemplo, de matemáticas ou calquera outra, realmente o profesorado non está cuestionándose porque ese debate non está na sociedade, non permea, digamos, de máis alá o mellor dos discursos universitarios en ciencias da educación, en pedagogía ou en economía. Ese debate que presentei ao seu principio sobre a que temos que responder a escola, en que temos que educar a nivel xa de contidos, de coñecemento puro e duro, non xa de valores nin de educación emocional. Ese debate non chegou ás aulas porque non chegou á sociedade. Eu creo que todo o mundo somos conscientes, se escoitamos a descripción, ninguén di que non sexa certo eso, pero na práctica, se nos siguen dicindo que é unha vergonza que non saiban os ríos de España de memoria, pois ao mellor decimos, pois sí, é unha vergonza, pero non sabemos se todos os de Europa tamén os hai que saber e se todas as capitais do mundo si ou non. Falo por poñer exemplos destos das cousas máis memorísticas que tiñamos que aprender hai moitos anos e que hoxe en día pois non estamos abrindo ese melón de se realmente temos que
non se está abrindo a nivel social e non estamos facendo e non se está facendo nas aulas. A min eso preocúpame moito e creo, apunto que aquí din que me queda un minuto, creo que os espazos de innovación, poñendo moi entre comiñas o de innovación, porque vense facendo dende hai moitos anos, pero os espazos onde vexo o profesorado en secundaria máis proactivo, máis disposto a moverse fora dos límites que nos están marcando, son precisamente na educación en valores e na educación emocional, pero tamén en determinados contextos. Quero dicir, hai centros onde de alguna maneira eso parece que se vai contaxiando e é como unha mancha de aceite das boas que van pasando e que se vai, bueno, e que de alguna maneira sí que se están facendo. Noutros non, porque a administración tampouco pula para que se faga, pero preocúpame, veño xusto a falar do contrario do que digamos, teño máis experiencia, que é en traballar no ámbito emocional e da igualdade, e preocúpame precisamente el como non estamos abordando o cambio curricular, que creo que é moi necesario, porque ademais nos está afastando cada vez máis das novas xeracións. Intentamos ensinar de maneira memorística contidos que ao mellor xa non se consideran úteis, e iso non está cambiando o ritmo que está cambiando a sociedade. Queda aí aberto para o debate. Vale, moitas gracias. A ver, non vos comentei, con todos estes nervios, non vos comentei un pouco os bloques que se lle pediron que traballaran, non? Os bloques eran as dificultades e oportunidades de educar neste contexto político, social, tecnolóxico, lingüístico en Galicia. Se podemos falar ou non dunha nova escola, unha escola innovadora na actualidade, como ha de ser esa escola, podemos presentala a través das experiencias de boas prácticas que les teñen e que seguramente Sonia a presentará nos 5 minutos que lle quedan despois, ou respondendo ás vosas preguntas, non? E despois tamén preguntábamos cales son as dificultades para manter eses focos de innovación, para ampliálos e cales son os problemas que xorden alrededor deso, non? Bueno, pois agora por orden alfabético tócame presentar a Teresa Neira. Teresa é profesora de infantil, moi recoñecida pola súa traxectoria profesional, moitas horas de docencia impartida a profesorado e impartidas na creencia do importante que é compartir experiencias educativas onde xuntar a teoría e a práctica desde o que ela denomina innovación rigorosa. A ver, cando eu lle dixen, Teresa, que o que queres que eu non esqueza cando te presente? Díxome que defendo a innovación rigorosa. Dicir, que eso é moi importante para ela. Participou en diferentes publicacións educativas para tratar a aprendizaxe da lingua escrita desde un enfoque constructivista a lectoescritura. Colaborou na elaboración do currículo de educación infantil e actualmente colabora co CEDEC, o Centro Nacional de Desarrollo Curricular en Sistemas No Propietarios, coa elaboración de recursos educativos abertos. Entón xa che damos a palabra, vale? Bueno, gracias, primeiro, antes que nada, por convidarme a estar aquí nesta mesa. Eu, como son así moi cuadriculada, pois axusteime aí aos puntos que Pilar nos dou un pouco para debatir. E cando empezo a falar do contexto, pois un pouco como decía Sonia, eu primeiro que pensei a nivel legislativo. Eu non vexo ningún atranco legislativamente, é dicir, os currículos que están diseñados agora promoven o aprendizaxe baseado en proxectos, metodoloxías activas, alfabetización informacional. Non creo que sea unha traba para poder facer un bo diseño de traballo de aula, non? Pensando en currículos flexibles, abertos, que atendan a diversidade e, sobre todo, a inclusión do alumnado, non? En este sentido, o que topo eu agora mesmo é referido á evolución tecnolóxica. O que vexo é que nos supera, nos desborda a evolución da tecnoloxía e creo que está maquillando prácticas non tradicionais, que eu creo que a escola tradicional ten moitas cousas de boas, prácticas máis mecanicistas ou transmisivas, non? Creo que o abuso das ferramentas
pois fai que se perda a perspectiva do que de verdad son prácticas rigurosas. Que hai detrás de esas ferramentas que utilizamos? Realmente son... Eso é imprescindible. O importante é que tipo de actividade promovemos, que tipo de proceso cognitivo estamos poñendo en marcha. Cando falo das ferramentas tecnolóxicas, por poñer un exemplo, gamificación mal empleada, Scratch, estes programas, penso tamén en moitas dinámicas que a veces eclipsan a actividade en sí mesma. Por exemplo, a actividade de aprendizaxe cooperativo. Ninguén cuestiona a importancia de traballar en equipo, da interacción entre iguais, pero me parece máis importante que tipo de actividade propós que utilices unha dinámica específica de lápices al centro, folio giratorio, que actividade é a que me invita a interaccionar cos meus compañeiros, a debatir, a argumentar, a dialogar, non? Outra cousa que me apetece comentar é a forza do léxico. Que importantes son as palabras, non? Como imos evolucionando. Pasamos dos rencunchos, dos obradoiros, aos contextos e aos ambientes. Pero a min gustaríame facer unha parada para pensar que tipo de materiales fago en ese contexto, en ese ambiente, que tipo de actividade propoño ou quedase nunha decoración, non? Creo que hai prácticas educativas validísimas en aulas de sillas verdes, de mesas verdes, cadeiras, perdón, e que sí que merecen moito a pena. O mismo me pasa coa palabra proxecto. Creo que se abusa terriblemente do uso deste término. Baixo proxecto escóndense moitísimas prácticas que nada teñen que ver co procesamento da información, co traballo cos textos expositivos, con contemplar as actividades significativas para o alumnado. É importante tamén que os recorde que eu traballo en educación infantil, non? Cando collemos nenos de 3, 4 e 5 anos que abrimos e iniciamos todos eses procesos que os van a acompañar ao longo da súa escolaridade. Me resulta a veces difícil de encaixar, pois cando se di que se pode facer proxectos e ao mesmo tempo unha forma de iniciar os procesos lectores e escritores mecanicistas, repetitivos, onde a comprensión é o final, non? Eu que me considero construtivista fiel seguidora de Emilia Ferreiro, Miriam Nemirovsky, non? Donde está o respeto por as súas etapas. As publicacións que hai ampliarían e documentarían todo isto, non? Gustaríame recordar tamén ese modelo de Galicia rural, de escolas unitarias, que tantas se foron pechando. Antes falábamos aquí dos CRAS, non? Que eu traballei en varios CRAS, no de Rianxo e no de Santa Comba. Eso sería o que hoxe por hoxe sería o máis da educación, non? Escolas no seu entorno familiar, abertas á natureza, con ratios asumibles, donde os alumnos están mesturados por idades, donde a interacción e a diversidade é unha riqueza, genera contextos de aprendizaxe máis ricos, non? Unido a isto, vou ás ratios, que claro, cando se fai unha media global de Galicia, as ratios creo que dan moi asequibles, pero eu traballo con 24, 25, 26 e realmente me resulta duro, moi duro. Pode ser que haxe escolas, que se agora onde salía na prensa a escola de Merza, por exemplo, non? Que creo que en toda a primaria teñen 18 alumnos e iso debe de facer que cando salen as estadísticas se compense, non? Creo que é unha cuestión que aí as institucións pois sí que deberían de pasar unhas horitas nunha aula de 25 de 3 anos e seguramente o vían de outra forma, non? Gustaríame recordar o modelo das escolas rurais de Guipúzcoa, que levan funcionando máis de 20 anos e que escolarizan desde sempre pois alumnado de 2 a 11 anos e eran eso, escolas unitarias como as nosas, non? Si podemos falar dunha escola innovadora en Galicia na actualidade, eu creo que o mellor falar de moitos centros complexos innovadores é complicado, non? Que sí que os hai. Hai xente que está facendo unha aposta grande pois por cambiar os centros dende dentro. O que sí creo que hai moitos docentes, moitísimos, en todos os niveles educativos desenvolvendo boas prácticas, non me cabe ningunha dúbida. O peso do claustro é moi duro, moitas veces. Condiciónate terriblemente para ser capaz de enfrontarte e decir, pois este é o camiño que quero seguir, estou convencido do que é o que hai que facer e é moi duro.
Entón, creo que a Inspección Educativa, as institucións deberían de apoiar aos docentes innovadores. Con isto non quero decir que non haxa uns currículos que respetar, nin que innovación sexa improvisación, non? Creo que ten que ser rigurosa e seria e ben fundamentada e ben argumentada, non? Creo que hai que dar contidos de calidade e creo que na selección de contidos os docentes realmente temos a sartén polo mango. Non podo falar de primaria e da súa experiencia ante as avaliacións, os pasos á universidade, non? Pero creo que nós podemos facer unha selección de que contidos de verdad nos interesa priorizar. Creo que debemos de facelo, non? E en canto a este movimento de escolas que hai, pois que apostan por eliminar as aulas, por mesturar as idades, por aproveitar a interacción, sobre todo hai que valorar o esforzo terrible que teñen que facer, porque primeiro necesitas formación, moita formación para dar ese paso adiante, inda que seas un docente experimentado que levas moitos anos traballando, non? Eu creo que agora hai outras vías de apoio ao profesorado, como poden ser, como ben mencionou Pilar, os recursos educativos abertos, non? Eu podo falar dos do proxecto EDIA, que son nos que me considero, estamos iniciando un proceso de creación e de aplicación. Creo que son boas prácticas, creo que son ferramentas para o profesorado, que ofrecen esa temida programación, é dicir, gústanme esas actividades, pero eu teño que cumplir un currículum. Ofrecen unha guía didáctica onde están secuenciados os contidos, os estándares de aprendizaxe, os obxectivos, toda a túa práctica docente rigurosa que tes que desenvolver, e pretende ser un apoio para o profesorado que quere deixar certas prácticas e non se atreve, non? Un acompañamento gratuito para compartir e que se pode transformar e que permite medrar. Están publicados no CDEC, en Espacio Avalar, hai recursos. Eu agora mesmo estou pensando en Somos Escritores por primeira vez, non? Que é o que temos que facer cando queremos que o noso alumnado escriba por primeira vez un conto, sexa do nivel que sexa, dá igual para un neno de 4 anos que o fará con culebritas e escrituras silábicas, ou un alumno de cuarto da ESO ou de segundo da ESO, dame igual. E con respecto a último apartado, que sería un pouco as dificultades para manterse e ampliarse, os retos ou a satisfacción desta nosa profesión docente, creo que hai que ser moi críticos ante falsos mitos e modas, non? Creo que hai que deixarlle a pedagogía, a neurociencia, a psicología evolutiva, a psicolingüística, que les sexan os que fan esas reflexións serias e rigurosas a niveles teóricos e os que poñen os pilares sobre os que hai que fundamentar esas boas prácticas, non? Para non caer en algunhas carentes de reflexión metodolóxica e de reflexión pedagóxica. E para pechar a miña intervención, non? Cando penso en como me gustaría a mí que me recordaran como docente, eu quixera ser esa maestra que os nenos recordan, non? Que cando son maiores collen eses contos que escribiron comigo, con bolitas, con culebritas de pésima calidade, con unha estrutura que ten moito que evolucionar, pero que cando miras para atrás, recordas esa maestra e maestro que, aparte de enseñarche cousas, foi capaz de acompañarte, non? Creo que é moi difícil, indudablemente, pero ese sería o meu reto, non? Pensar que teño sempre algo que aprender e que me queda moito por diante. Hasta aquí a miña quedastes de corta, tes máis tempo. Pois nada, casi na segunda volta, se che parece. Gardo cho tempo. Gracias, Pilar. Espera un segundinho. Vale, pois entón pasamos a darlle a palabra a Cristina Novoa. A ver, Cristina ven de bibliotecas escolares, da asesoría de bibliotecas escolares. Eu, para presentar a Cristina, o primeiro que pensaba era que ela, dende a biblioteca dun centro, transformou o centro, non? Como foi o CEI de Palmeira, que resultou ser o único centro que recibiu o premio María Barbeito. E posteriormente, cando asume a asesoría de bibliotecas escolares, moviliza todas as bibliotecas escolares galegas, non? Neste momento, esas bibliotecas escolares son as mellores da súa clase, como decía hai un ano un
unha xornalista cando escribía unha reportaxe no Faro de Vigo xustamente analizando os resultados dunha estadística que realizaba o Ministerio de Educación con todas as comunidades autónomas e ela iba vendo como cales eran as respostas de cada unha das comunidades e chegaba á conclusión de que as galegas eran as mellores da súa clase. Pois ben, ela é experta en bibliotecas escolares e lectura, ten participado en centos de horas de docencia, escrito múltiples artigos e, ademais, dentro do Consello de Cooperación Bibliotecaria do Ministerio, ten participado na elaboración de documentos de referencia, como son o marco de referencia para as bibliotecas escolares, claro está, e a Prospectiva 2020, las 10 áreas que máis van a cambiar en nuestras bibliotecas nos próximos años. Na actualidade, eu creo que Cristina podemos presentarla como a referencia en bibliotecas escolares, pero non só en Galicia, sino a nivel estatal. Por lo tanto, damos a palabra. Gracias. Bueno, como se ve, excompañeiras e amigas, e por iso o cariño con que me presentan. Moitas gracias ao Ateneo e á Nova Escola Galega por convidarnos ás bibliotecas escolares que aquí estamos. A mí, cando me dan un recado así de preparar algo, porque además Pilar nos dixo se facíamos un texto e tal, eu necesito poñerlle un título. E anduve dando voltas, había estes 4 retos que nos plantexaba, 4 apartados, pero hasta que non encontrei o título non fui capaz de empezar a pensar que era o que vos iba a contar así ao principio. E o título que se me ocurriu, Paseando coa cadela, é a biblioteca escolar é un destino para valentes, e cando o medo e a queixa entran pola porta, a innovación chimpa pola fiestra. Porque con isto eu resumiría o que observo e o que observei na vida profesional nos 24 anos que pasei no centro a pé de aula, e nese observatorio fantástico, privilexiado, que é a Asesoría de Bibliotecas Escolares, onde tes unha visión de conxunto bastante, pois eu penso que bastante ampla para empezar, xa non a calificaría máis. Cando nos fala Pilar de dificultades e ventaxas que podemos atopar en este contexto así amplio que me gustou tanto como nos dividiu e, me interpelou Sonia, eu o que fixen foi ver como os atrancos houbo sempre. Eu levo traballando desde os anos 79, daquela había atrancos, e seguiu habendo atrancos, e vai non saber, e aí estamos vendo que van a ser moito maiores cada día, e o neoliberalismo está aí para botarnos fora. Eu falo sempre desde o ensino público. Nesta década, por acoutar un presente, porque decimos no presente, que é o presente? O ano pasado, este ano, por acoutar eu falo desta década última, no que pasaron tantas cousas. Pois no ámbito educativo galego público exerce presión sobre o profesorado múltiples forzas. Algúnas das que a mí se me ocurriron, para empezar, a cuestión demográfica, que valera as aulas dos centros rurais, pecha as aulas por todos lados, é horroroso. Cando eu me enfrento aos números do que pasa en Lugo e Ourense, a mí é que ás veces me dá por chorar. E, en cambio, nos centros urbanos, os nenos salen polas fiestras. Os axustes nos catálogos dos centros, e que hai que enfrontalo, atribuídos á crise económica por parte das responsabilidades das políticas educativas que fixeron minguar os claustros e a disponibilidade horaria do profesorado máis dinámico para botar a andar proxectos de innovación, botar a andar ou manter proxectos de innovación, proxectos colaborativos, proxectos que vayan máis alá de traballar nesa sumisión ao libro de texto, porque precisamente a presión da industria editorial e a industria tecnolóxica sobre o profesorado menos proactivo pois sigue estando aí, e cada vez é máis forte. Pode ser un libro digital, pero sigue sendo unha presión, non? A introducción das tecnoloxías, a introducción, o asolagamento dos centros, non? Por toda esta cuestión das tecnoloxías da comunicación e da información, os dispositivos, os aparellos, internet, a veces con calzador, que non a formación, sí, a formación, que despois tamén falaré de lo positivo, pero que non a reflexión por parte do conxunto dos claustros e do profesorado individualmente sobre para que estou utilizando isto, e para que me está servindo e que finalidade estou cubrindo. A desesperanza, a descrenza, a proletarización da profesión docente que eu veño vendo
desde que estou traballando, non? O aumento das exixencias da administración en canto a informes, programacións e documentación burocrática, os cantos de serea, de todas esas innovacións que resulta que nos, a ver, os que xa pintamos canas vemos que ven con outros nomes e nos están además validando de contido propostas metodolóxicas que foron moi importantes, non? Cambiándolle de nome, simplemente. A realidade mutante das familias, a complexidade da sociedade na que vivimos, en fin, toda esta cuestión, a presión das familias, que cando eu saio do centro no 2003 empezaba, pero que os compañeros e compañeras me transmiten esa presión das familias por querer, bueno, pues tamén presionados eles por atrás, en fin, por estar cuestionando continuamente o labor do profesorado, ese quedarse atrás de non defenderse como profesión, non como especialista no que estamos facendo. A transformación da sociedade galega en canto a identidade, lingua, formas de vida, formas de traballo, modos de lecer, pois tamén eso está influindo na escola. E por outra parte, para enfrontar estas forzas hai algunhas positivas. Eu creo que a tecnoloxía presente nos centros permite traballar de forma colaborativa con outros profesionais, permite construir redes dentro e fora das aulas, co alumnado, tamén de outros centros, en fin, abre moitísimas posibilidades a tecnoloxía que temos disponible. Outra cosa que saibamos utilizar, que queramos utilizala. Internet abre as portas e fiestras e conecta a escola co mundo, cousa que non tiñamos hai moitos anos. As necesidades do alumnado son outras, e dixo Sonia clarísimamente, están moi vinculadas ao mundo da información e dos medios de comunicación, a desenvolver competencias para moverse con fluidez nesta sociedade que lles toca vivir e que está en continua, que nos toca vivir e que está en continua mutuación. Moi exixente coas persoas e moi injusta en canto a igualdade de oportunidades, moi injusta cos máis desfavorecidos. O alumnado precisa efectivamente aprender outras cousas e de outras maneiras e non estamos, eu estou totalmente de acordo con Sonia, os claustros non están facendo a reflexión sobre que estamos facendo e a quen estamos seguindo, que vamos como ratiños detrás do flautista de Hamelin. A Administración Educativa forneceu os centros e recursos para... Estamos falando en Galicia, eu me centrei un pouco o que pasa aquí. A Administración Educativa forneceu os centros de recursos para mellorar as prácticas educativas, que non todos aproveitaron da mesma maneira. Ás veces non chegaron de forma igual a todos os centros. Eu sigo dicíndolle a moitos directores, cando a veces me queixa, digo, mira aquí, o que non chora non mama, e hai que moverse. Hai que moverse. Cando non chega de oficio, hai que espabilarse, porque os recursos hainos. Houbo máis seguramente. E ofreceu formación do profesorado e sigue ofrecendo para a súa reciclaxe continuada. Outra cousa é que estemos de acordo en que tipo de formación. E outra cousa é que aproveitemos todos, pero a existencia de múltiples fontes formativas efectivamente accesibles a través de internet e a través de outras fontes é unha oportunidade. E eu creo que non se está aproveitando suficientemente. A complexidade das familias é tamén unha oportunidade para a posta en marcha de proxectos tendentes a cubrir necesidades culturais de toda a comunidade educativa. Nas zonas rurais, a baixa poboación escolar en relación ao tamaño dos centros está permitindo, hai algún xefe territorial que está preocupadísimo porque se están tirando tabiques para que as bibliotecas, por exemplo, se amplíen, pero permiten tamén que o profesorado o alumnado cobre protagonismo nesas prácticas, cando se quere, cando o profesorado está pola labor. O apoio da Administración a determinados programas, falo desde bibliotecas escolares, facilita aos centros máis dinámicos a posibilidade de abordar cambios nas prácticas amparados e amparados. Eu estou totalmente de acordo con Teresa. A legislación vixente ten moitas posibilidades de estirala e de meterse, moitísimas. A posibilidade de conformar redes de proximidade para a colaboración e tamén redes amplas con outro profesorado e con outros profesionais de distintos sectores é tamén unha oportunidade para a escola. E a existencia de referentes no ámbito da pedagogía crítica e outros que están aí e que temos que acudir a eles. E xogando entre estas forzas, estas posibilidades que se abren ao profesorado, atento ás oportunidades. Claro, está o profesorado que se estás atento ás oportunidades podes traballar, pero, bueno, en fin, non se pode falar dunha súa realidade educativa na Galicia do século XXI. A diversidade é tremenda, cada centro é un mundo, e mesmo dentro do mesmo concello. No segundo apartado que nos pedía Pilar, é dicir, xa non me acordo como titulabas, Pilar, pero era un pouco cal era a realidade, non? Que cambios había no noso campo. Bueno, pois eu desde a asesoría de bibliotecas escolares observamos, na última década, é innegable o cambio que houbo. É certo que é desigual, pero houve recursos e houve moito profesorado disposto a seguir un pouco ese
esa orientación e esa liña de traballo que se abriu desde a Consellería. Por suposto que non a inventou a Consellería. Responde aos que estivemos ali, pois, a buscar, tuvemos a sorte de atopar persoas que creeron nas nosas propostas, eso sempre o dicimos, creeron, tamén nos custou traballo conseguilo, pero bueno, deso vamos a falar. Pero sí que conseguimos persoas que cresen nas nosas propostas, que nos viñamos de bibliotecas escolares e dicimos, ben, o que se pide nos centros en relación coas bibliotecas escolares é isto, e non é o que inventemos nós, é que son as referencias internacionais, o manifesto da UNESCO, etc. Ben, agora mesmo, o plan B, o plan de mellora de bibliotecas escolares, que moitos dos que estades aquí coñecedes, que esa referencia un pouco de traballo, empezou no ano 2005-2006, foi a primeira convocatoria, e empezou con 40 centros. En este momento hai 655 centros públicos, o que significa aproximadamente un 70% dos centros da rede pública. Ben, que significa activar a biblioteca? Pois activar a biblioteca significa intervir nos espazos, na colección, nos equipamentos, na organización de actividades, na inclusión do traballo coa información e cos medios de comunicación, na implicación das familias, na integración das ciencias e as humanidades, na recuperación de educación en valores e de todo relacionado co emocional, que efectivamente apoio os traballos de investigación, en fin. Moitos centros da rede de bibliotecas escolares mudaron a súa práctica pedagóxica empezando pola biblioteca, co impulso que deu ás persoas que formaron o equipo da biblioteca, porque se puxeron en xogo recursos, formación, a creación dunha rede profesional, o asesoramento continuado ao profesorado na medida en que podemos, a extensión da cultura colaborativa, tamén da cultura variativa. Esas memorias que se piden a final de ano permitiron que o profesorado, que non as tomou como un documento burocrático, pois lles permitise medrar como grupo e como, en fin. A inclusión da comunidade educativa a hora de programas e actividades, o recoñecemento aos premios recibidos polas propias bibliotecas escolares a nivel nacional, serviron tamén para medrar na autoestima e saber ver que estábamos orientados, non? Todo isto son factores que están detrás do resultado do programa, podíamos decir algúns máis. Houbo cambios nos centros de primaria, pero tamén nos centros de secundaria, me atrevería a decir que os maiores cambios se deron nas bibliotecas escolares dos centros de secundaria, tamén teño que dicilo. Oxe, a lectura, a escrita, o traballo audiovisual, os traballos colaborativos, a transversalidade a hora de abordar os currículos, a creación e a expresión están presentes en moitos centros onde as bibliotecas escolares están activadas. Non todos por igual, moito depende de cada centro, depende do apoio do equipo directivo, depende da estabilidade do equipo de biblioteca, da formación que teñan, da realidade do contexto social e económico, cultural, en fin, hai un montón de cousas que, sobre todo, depende da inspección, que a inspección permita, apoie ou este poñendo a trancos continuamente, que tamén pasa, porque ás veces non se entenden as propostas que se fan desde a biblioteca, non? O tempo e o empeño dedicado, claro que tamén, son diferentes en cada centro, non? O modelo da biblioteca escolar está mudando cara a un espacio creativo de aprendizaxes, nos estamos estimulando esa mudanza, na medida en que tamén estamos vendo, precisamente por ese traballo que comentaba Pilar, no que participei, colaborar con profesionais dos distintos ámbitos das bibliotecas, das distintas tipologías de bibliotecas, e con distintos profesionais de distintos sectores, como sociólogos, etc., politólogos tamén, foi moi interesante ver por onde podían ir as bibliotecas, non? E iso trouxémolo a Galicia e desde aí estamos impulsando, non? Organizamos un pouco todas as propostas a través dese plan LIA 2016-2020 que pode ter, pois cada quen fai o uso que fai dos seus instrumentos, nos desde a asesoría para nós é un instrumento de planificación. E despois sabedes, coñecedes programas, me decía Pilar, nos decía, non? Prácticas que están dando resultado. Nós estamos moi entusiasmados cos resultados dos clubs de lectura, por exemplo, de outros programas, digamos, que están vinculados á biblioteca escolar. Cos resultados do club de lectura, ali onde existen, que sabedes que aproximadamente un 65% dos centros que teñen ensino secundario.
Programas como Biblioteca Creativa, como as bibliotecas escolares solidarias, outros programas que poñemos en marcha. Bueno, estamos emocionados con algo que despois tamén falará, supoño, Santi, que é un programa de Radio na Biblio que empezou como moi humildemente, pero que está entusiasmando en este momento participan 50 centros integrados e digamos que foi dirixido fundamentalmente a centros do ámbito rural e están facendo de pronto a radio volveu a terse vida e, bueno, xa en algúns centros xa a tiña, pero digamos que se recuperou en moitos outros e moito profesor e moito alumnado está vendo unhas posibilidades fantásticas. Coa tecnoloxía actual é moi fácil, moito máis fácil que hai moitos anos, non? E, bueno, pois podría falar de outros programas, pero me dice retos en 2 minutos. A estabilidade das bibliotecas escolares e toda a súa potencialidade pasa pola atención dos recursos materiais, pero sobre todo os recursos humanos. Por parte do sistema educativo a nivel do Estado. Eu estou peleando nesa, non solamente aquí en Galicia, na legislación, na disposición garantida de orzamentos ano a ano, non que sea unha cousa que agora temos apoio, pero a mellor mañá non o temos. Iso non se pode, non permite manter unha rede de bibliotecas escolares. As políticas educativas teñen pendente a atención da biblioteca no ensino. Non está contemplado. En Galicia temos a sorte de ter apoios en este momento para según que cousas, non? Compre programar compre darlle estabilidade de todas maneras esas bibliotecas, mantendo os apoios económicos e reforzando os centros públicos, reforzando os recursos humanos neses centros, non? E xa me dice Pilar que xa e, bueno, pues, despois igual vos comento alguna outro reto final. Gracias. Vale, moitas gracias. Bueno, pois entón pasamos co cuarto P desta mesa, non? Santiago Veloso é diplomado en Magisterio e licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa, profesor de primaria e profesor de secundaria, polo tanto, e desde 1995 funda e preside desde aquela a Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas. Na actualidade é unha ONG consultora da UNESCO para Patrimonio Cultural Inmaterial. Trátase dunha iniciativa pedagóxica con máis de 20 anos, como vos comentaba, un proxecto entre centros galegos e portugueses a través da radio, primeiro a radio, logo radio en internet, logo a televisión na rede, que traballa con primaria e con secundaria, con escolas oficiais de idiomas, con universidades, con radios libres, etc. E traballa sobre todo a difusión do patrimonio inmaterial común, galego-portugués, esa identidade común do mundo da lusofonía. E unha das últimas cousas que puxeron en marcha foi a edición do certame de recolla das imaxes do patrimonio cultural inmaterial galego-portugués. Non? Pois nada, damosche xa a palabra. Ben, boas tardes. Moitas grazas á Nova Escola Galega e ao Ateneo por xuntarnos aquí a persoas así de diferentes ámbitos. Tamén grazas a Pilar por aguantarnos un pouco todas as nosas descoordinacións. Ben, eu vou falar un pouquiño da miña humilde experiencia, pero de 35 anos traballando no ensino primario e secundario, o cal, como decía antes, creo que Cristina xa nos dá unha certa perspectiva, non? De onde vimos e onde imos finalizar a nosa labor docente, non? Como non quería dispersarme moito, o tempo é moi limitado, había que facer unha necesaria reflexión un pouco teórica, non? Escriben así unhas cousiñas que quería lervos para non dispersarme, despois pasamos, se queredes, a falar un pouco máis da miña de Ponte nas Ondas, da experiencia e do patrimonio. Eu poñei aquí que no ano de Antón Fraguas falar de innovar e de educar nesta Galicia dos comenzos do século XXI é un desafío que a figura do propio homenaxeado leva a unha reflexión, non? Porque estes días, lendo así moito de Antón Fraguas, os paralelismos entre as iniciativas que fomos facendo en Ponte nas Ondas con Fraguas, pois son moitos, máis dos que aparentemente así aparecían. Inmersos nesta sociedade da información, como dicía antes tamén Sonia, non?
Eu creo que a escola ten que preparar ao alumnado para desenvolverse nese contexto social globalizado e tecnolóxico, non? Di un teórico da información, como é Castells, que a información estáse a converter nunha materia prima deste tempo, non? É dicir, a materia prima é a información, non? Entón, preparar o alumnado para a sociedade da información, como apuntaba Sonia, creo que é básica, non? Por outro lado, a democratización dos medios e o acceso á información son dous factores que encamiñan a escola cara a unha transformación educativa que ten que incidir no papel dos medios e nas mensaxes que reciben os máis novos nas escolas, non? É necesario alfabetizar no audiovisual para que a aprendizaxe e a formación do alumnado atenda ás necesidades dos individuos da sociedade digital. E para isto hai que superar a estrutura da escola convencional, xa que as aprendizaxes, como tamén apuntaba Sonia, son múltiples e os contextos son cambiantes, non? Cando falo da estrutura da escola convencional, enfío co que dicía Cristina, hai que tirar paredes, é dicir, porque estamos en celdas prácticamente de prisións, non? Que impiden a innovación, pero non é que este pasando hoxe, que levamos desde que eu comecei no ano 83 a traballar e seguimos nos mesmos estábulos, digamos, non? Por tanto, a ver, a escola está perdendo xa a hexemonía como axente socializador e cultural, non? Por que? Pois porque a información hoxe non está na escola. É dicir, como decía antes Sonia, está aquí, está noutros lados, non? Por tanto, eu cada vez son máis crítico co papel da escola, non? No fin que debía ter de formar a ese alumnado que vai ter que navegar de verdade por unha sociedade que está continuamente bombardeando información. En ese mar eu non estou vendo o noso alumnado nadar moi ben, ou, se me permitides un pouco así o símil, máis ben afogándose nese mar, non? No actual contexto de sobreexposición informativa, a que contribuyen as redes sociais, eu creo que a educación ten que ser unha enclaxe coa realidade máis próxima ao alumnado, co seu medio e coa súa cultura. E aí volvemos a Fraguas. Desde o ano 95, a experiencia de Ponte nas Ondas asumiu ese contexto xeográfico aproveitando a radio como un medio alfabetizador e, a súa vez, para abrir unha porta máis alá que era, no noso contexto do sur, a fronteira con Portugal. Falo de fronteira porque era fronteira no ano 95, e eu así veñenme á cabeza escolas de Salvaterra, de Tui, de toda a raya húmida e da seca, sin ningún tipo de relación co outro lado. Por tanto, existía aí un muro que, a ver, humildemente, algunhas escolas de Ponte nas Ondas, falo de algunhas, porque non todas, pero estou a falar dunha experiencia que xa polos anos 97, 98, xa reunía alrededor de 50 centros. Por tanto, unha experiencia que explosionou, tal vez por esa necesidade de naquel momento buscar algo diferente na escola. Falo tanto de primaria como de secundaria, non? A potencialidade da radio escolar como medio para formar persoas comunicadoras é tal vez un dos contributos desta experiencia de Ponte nas Ondas na renovación das prácticas educativas mediante o papel activo do alumnado no desenvolvemento da competencia comunicativa. Eu, cando viña para aquí, viña pensando se poderíamos proxectar algo, pero como xa sabía que era imposible, sí que vos suxiro, porque non xa por falta de tempo, pero se buscades Ponte nas Ondas no máster do profesorado, o ano pasado asistimos ali con un grupo de alumnos
a unhas sesións do máster do profesorado da Universidade de Vigo, non? Sorprendentemente, causou así impresión que uns alumnos de 12, 13 anos pois desenvolvesen unha sesión práctica de comunicación con alumnado do máster de diferentes carreiras, non? Viña pensando nese vídeo e viña un pouco arrepentido de non traelo para poñelo, pero se buscades en YouTube Ponte nas ondas no máster de profesorado, xa está, aí o tedes, non? Digo porque iso é un pouco o resultado dunha trayectoria coa radio escolar cara que debemos ir camiñando para formar este alumnado do que falábamos da sociedade da información, non? As cintas de casete, as emisoras de FM, os CDs, os DVDs, deron paso xa aos podcasts que xa levan o patrimonio ás redes sociais. Enfío isto con Fraguas. Fraguas que tamén creou no poder da radio e que, como sabedes, foi esa primeira voz que saiu aquí en Compostela. Eu non sei se Fraguas pensaba que aquel invento que chegaba a Compostela ia ter ese percorrido que ten hoxe a radio, non? Ese poder que ten hoxe. Eu creo que sí, porque senón non iría esas tardes xunto co vello dos contos á radio ali dunha forma altruista, sen cobrar, a encher aquela programación, non? Creo que algo cría no que viría despois. Iso lévanos a que na perspectiva da nosa experiencia de Ponte nas Ondas, antes falábamos aquí de prácticas, falaba creo que Sonia, non? Teresa, perdón, de prácticas mecanicistas, é dicir, facer radio por facer radio pode estar ben como un xoguete, non? Pero se detrás hai unha experiencia que pensa que ese xoguete sirve para algo máis que para gravar, ven unha memoria, por exemplo, unha experiencia que estamos facendo no noso centro cos podcasts. Os rapaces traen as mensaxes do WhatsApp e pensan que os audios do WhatsApp só sirven para decir o que din, non? É dicir, as tonterías, non? Pero cando un rapaz descobre que nese audio do WhatsApp pode traer a voz do seu avó ou pode traer un relato do seu pai contando pois como prepara o seu horto, pois está manexando unha ferramenta que domina, pero ao mesmo tempo está utilizando con unha certa perspectiva, non? Que é a perspectiva do patrimonio cultural, non? Aquel patrimonio do que xa Fraguas era consciente de que había que recoller e que estaba esmorecendo e que el tamén levou ás ondas da radio, non? Eu así como reflexión así teórica ou se queredes así como conclusión desta trayectoria de Ponte nas Ondas, que para o ano 2020 cumpre 25 anos, por lo tanto, unha experiencia que con altos, baixos, erros, acertos, pois en 25 anos un xa pode ver certa perspectiva, non? Entón, eu creo que o patrimonio inmaterial galego-portugués sempre ten que ser un referente para a escola. É dicir, nun contexto no que nos están falando da Eurorrexión, na necesidade de comunicar, de unirnos, de unir esforzos co norte de Portugal para aproveitar sinerxias, eu creo que desde a escola non podemos ser os últimos do tren, e falo do tren tamén, non? É dicir, a escola ten que, de alguna forma, adiantarse ao que vai vir, ou ao que esperemos que chegue, non? É dicir, a esa Eurorrexión na que convivamos. E aí tamén me gustaría comentar que no ámbito educativo é un pouco triste comprobar como as dúas administracións educativas se dan a espalda, pero totalmente, o que din os portugueses, de costas viradas, non? É dicir, polo menos, eu fora da universidade, que é un ámbito que non coñezo, no que no
no ensino secundario, no ensino primario, os achegamentos que fai a Administración do Norte de Portugal coa Administración galega, que eu coñezo ou que coñezamos, son bastante escasos, por non dicir outra cousa, non? Entón, se alguén o fai e leva 25 anos facendo, o lóxico sería que esa experiencia tivese algún tipo de axuda, que tivese algún tipo de apoio, e non é así. Entón, esa é unha das cousas que ao mellor estivemos facendo mal desde Ponte nas Ondas desde hai 25 anos, non? Como teño que rematar, teño 2 minutos. A ver, falábamos aquí de boas prácticas, non? A mí non me gusta falar de boas prácticas e falar dunha experiencia que eu coordeno, pero eu falo en nome dos centros que fan Ponte nas Ondas, non? Non falo en nome... Ponte nas Ondas non son eu, nin outro profesor, nin ninguén, non? Pero ao longo destes 25 anos, home, alguén nos foi recoñecendo esas boas prácticas. Unhas veces dunha forma así distante, diría eu, como no ano 2013, o Ministerio de Educación pois dixo que éramos unha boa práctica iberoamericana, non? Desde Madrid, desde un portal que se chamaba ler.es. Ben, está ben, se falan ben de ti será por algo. No 2015, a Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, estamos a falar de educación, pero, a ver, na nosa experiencia mestúrase educación, patrimonio, cultura, medios, etc. Por iso, cito, pois tamén nos incluíu como unha boa práctica de xestión cultural. Tamén o deixo aí. Pero hai cousa de 2 anos, sorprendentemente, porque estas cousas ás veces sorpréndete, porque cando non tens apoio ningún e de repente te chaman de Madrid ou de Lisboa e din, ven acá, ou vida acá, mellor dito, vida a Madrid e a Lisboa, que vos imos dicir unha cousa. Pois imos dicirvos que vos imos presentar como unha boa práctica co patrimonio inmaterial a UNESCO. Os 2 estados e a Xunta de Galicia tamén, que está de acordo. Os 3 decidimos un verán, xuntámonos e dixemos, vamos presentar a Ponte nas Ondas como unha boa práctica co patrimonio inmaterial. Ben, remato. Deixo para os 5 minutos despois dificultades, a parte máis fea. Remato aquí xa dicindo que hai boas prácticas por todo o país, tamén do outro lado, cando falo de país, do norte de Portugal, e, por tanto, creo que con todas as dificultades, como dicía Cristina, se chegamos ata aquí desde o ano 80 e pico, pois creo que temos por diante algo de futuro. Gracias. Pois moitas gracias aos 4. E agora comezamos entonces cos 5 minutos estos de cortesía antes de comezar o coloquio, é dicir, despois deixamos como media hora para que podamos comunicarnos entre os que estades dese lado e os que estamos deste. Entón, Sonia, xa? Sí. Bueno, eu a verdade é que saíron tantas cousas das compañeras e compañeros na mesa que teño máis gañas do debate que decir 4 cousas que me foron vindo á cabeza nestes 5 minutos. Pero, bueno, aproveito para compartilas e despois poñemos en común. Unha das cousas que me veo agora á cabeza foi unha conversa que tiven hai pouco con algún compañeiro de licenciatura. Eu son licenciada en matemáticas do ano 96, onde éramos... non me atrevo a dicir números, pero bastantes máis que agora, e a profesión docente víase como unha saída moi apetecible daquela. Hoxe en día, comentábame, bueno, pois algo que xa sae na prensa, non? Que non hai profesores de matemáticas porque non lles interesa a profesión. E a min encantame a miña profesión, vaya por diante, non? A pregunta é que é o que se transmite, como se ve, que se lle transmite a estas xeracións para que non perciban o que, bueno, pois unha profesión moi atractiva
que non a vexan como tal, e probablemente teña que ver esa proletarización, esa desvalorización social que, bueno, pois de alguma maneira supoño que permite ou é o espello no que nos devolve un pouco o que a sociedade entende que facemos desde os centros educativos. A mí tamén, mentras tanto, veume a cabeza unha frase dos anos 50, perdoade o tema da coeducación, nos anos 50 americanos, cando se desenvolveu aquilo da mística feminidade, aquela volta aos fogares das mulleres despois dos anos 40, na experiencia da guerra, no mundo laboral, e se promoveu que volveran ao fogar, basicamente. Vendíase a través das revistas con un lema que a mí me deixoume perplexa cando vin, que era ciencia, emoción e aventura. Eso era el ser ama de casa, aunaba esas tres cousas. Bueno, pues para min, para ama de casa non me vale, pero para profesora sí. Eu creo que debe aunar ciencia, emoción e aventura. Neste caso, a parte da aventura é probablemente a desta sociedade tan cambiante que obriga a que teñamos que reinventar a profesión. Para min o grande reto, non quero que quede a impresión de que poño a carga digamos, do que ten que cambiar no profesorado. Non para nada, non? O que pasa que, bueno, en 15 minutos ou en 15, pois escollo e hoxe me tocou isto, outro día mellor podería incidir nas políticas, pero hoxe viña con moitas gañas de falar daquilo que está nas nosas mans, digamos, porque do outro podemos sair daqui, como di unha amiga, unha compañera nova escola, mellor vir chorados da casa. Entón, como eu vin chorada da casa, veño a falar do que creo que está un poquinho nas nosas mans. Discrepo lixeiramente con Teresa pola perspectiva miña, non? Porque co tema, por exemplo, do marco legislativo, non? Que decías, é certo que eu desde secundaria percibo un marco legislativo que me dá todo. O marco legislativo dame todo, pero a realidade é que eu teño segundo de bacharelato e a mí me está... É o primeiro ano que dou segundo de bacharelato despois de 12 anos. Non vou contar a miña vida profesional, pero levaba moito tempo sin dala. Estou dando segundo de bacharelato e cuarto da ESO. Empecé a mudar o que dou en cuarto da ESO a raíz da experiencia de segundo de BAC. E hoxe mesmo, non é casualidade, estaba en clase, queda pouco tempo, estamos acabando o curso, e eu dicindo, bueno, isto é moi importante para bacharelato, e unha alumna me dixo, non todos imos facer bacharelato, e xa o sei, pero estades na opción de matemáticas académicas. Estades na opción de matemáticas académicas, non das matemáticas aplicadas, porque non hai o grupo, porque estamos no rural, entre comiñas, en Muros non se consideran rural, e non hai grupo de matemáticas aplicadas en cuarto da ESO, sí que houve un terceiro, entón estoulles dando, a onde vou? Sí que me sinto moi maniatada por un currículum que teóricamente me dá moita liberdade, pero que me manda mensaxes moi contradictorias. E a sociedade está exixindo do profesorado de secundaria boas notas na selectividade para poderen acceder a carreiras que están con números clausos. A ver, aí entramos no sistema, estrutura e o maniatados e maniatadas que estamos. Entón non me parece nada baladí. Con isto quero incidir en que non poño a carga, pero tamén comentaba ao principio que os espazos que vexo de maior liberdade, curiosamente, son aqueles que descoidan máis aparentemente esas instancias superiores que falaba da política e do sistema económico, que non valora, non demanda nin agarda, digamos, da educación, que eduquemos en educación afectivo-sexual, en a xestión das emocións, en coeducación, e onde vexo que o profesorado, que comentabas, Cristina, que aproveita os espacios de oportunidade, que está atento a eles, é onde vexo eu maior liberdade, onde si hai esa capacidade de pasar, digamos, do estritamente curricular, non? E ir ao que consideramos, aos valores que levamos nós connosco á escola, que consideramos que debe ser da escola. Poño como exemplo a rede de centros
por unha convivencia positiva, que son unha veintena de centros educativos que dende hai 7 anos veñen tendo encontros anuais de profesorado, alumnado e familias para reflexionar sobre aqueles aspectos que inciden nunha mellor convivencia, non só no sentido de benestar subxetivo, sino tamén de prácticas democráticas dentro das escolas. E tamén non podo deixar de dicilo, os centros que están traballando a igualdade entre homes e mulleres, os centros que están apostando pola coeducación, creo que son os que máis están innovando en formas diferentes de traballar os valores e, por suposto, supoño que é consecuencia do que está acontecendo na sociedade, non? Vale, moitas gracias. Pasastes de 2 minutos, así que lle ximos dar 2 minutos máis a todos. Vale, nada. Bueno, desde ti tiñas 5, máis 5 de antes, máis 2. Así que o que ti queiras. Un aspecto que creo que é importante poñer tamén nesta mesa é a relación coas familias. Que papel teñen as familias en esta escola que cambia e que queremos construir, non? Que é o tema da mesa. Eu, como traballo na etapa de educación infantil, pois normalmente tócame inauguralos no sistema educativo, non? E cada vez vexo que estamos máis perdidos. Eu ás familias non lle podo pedir que entendan, pois, a veces o meu traballo porque non me entenden os meus compañeiros. É dicir, entonces sería pedirlle algo que se escapa a toda lógica, non? Pero creo que sí que temos que facer un traballo moi importante a nivel de familias. Eu inicio un proceso, obviamente, que habería que seguir. Por que o creo? Porque, como antes decía Sonia, non? O material co que nos traballamos, que é unha palabra fea para falar de nenos e nenas, ven dun contexto tamén. En que medida as familias valoran a escola innovadora? Teño moitas dúbidas, é dicir, cando hai ese peso dos currículums, deses contidos que a priori hai que dar e desas notas que xa en primeiro de primaria aparecen, desde o meu punto de vista, absolutamente desacertadas, e xa clasificando pois ao alumnado, eles deixanse levar por esa vorágine, non? E realmente eu recordo, cando os nenos en primeiro che din como son as miñas notas, boas ou malas? Dicir, non teñen valor de si un 6 é bo, un 7, un 8, non? Queremos campeóns, queremos nenos competitivos, queremos nenos que ganen e temos, sobre todo nos contextos urbanos, nenos con un problema de sobreestimulación. Unha sobreestimulación externa que desde o meu punto de vista está facendo moito dano. Non é algo que xurde interno de esas ganas de aprender, de esa motivación interior, non? Exceso de actividades extraescolares, exceso de retos, falta de tempo de descanso e exceso e abuso da tecnoloxía. E cando falo da tecnoloxía falo de nenos pola rúa con 2 anos nunha cadeira e teléfonos móviles, nenos nos restaurantes con teléfonos móviles, nenos nas tendas con teléfonos móviles. Bueno, este curso xa cheguei a nivel Dios cando unha familia puxo o neno na fila co teléfono móvil, non, para que estivera quieto, non? Creo que temos que facer aí un traballo moi importante de como isto está minando a capacidade de atención do alumnado, a capacidade de observación, a capacidade de relacionarse, a súa capacidade lingüística. E aquí quero enlazar, con algo que a mí me preocupa moito tamén, que é a obsesión polo inglés. Non podo con eso, sinto moito. Cando vexo as mamás e os papás que lle din así os nenos, toma el blue. Non sei como se di toma o azul en inglés, pero o dice en galego, o dice en castelán, o dice en inglés, non? Que pésimo modelo lingüístico estás ofrecendo. Un neno pequeno que ten que aprender a falar, enriquecer a súa linguaxe, o seu vocabulario, as súas estruturas lingüísticas e despois poderá extrapolalo a todas e cantas linguas queira. Por non falar de para que necesito inglés un neno de 3 anos, de 4, de 5, de 6, de 7 ou de 8, non? Outra cousa que creo que é importante e que a mí me preocupa,
porque como isto aquí unha posta na mesa sobre as nosas carencias ou as nosas limitacións, son a veces que modelos se están premiando desde as institucións, non? Cando falamos de actividades de formación, que eu antes o mencionaba, o profesorado necesita formación, boa formación, estou vendo aquí caras coñecidas de opositoras, de xente recién aprobadas, non? A veces a formación tamén vai por modas, e é así. Según quen este nas administracións, pois dalle máis peso a uns temas ou a outros, e son os que imperan. E esa é unha realidade, non? Hai moita formación, pero non creo que os temas, por ser, non quero utilizar a palabra antigos, porque non é antigos, non? Pois vou ao meu campo, non? Pois como tema do lectoescritura, pois desde unha perspectiva construtivista, non? Pois ahora mesmo a oferta que hai a nivel formal é moi pouca, non? A xente ten que formarse, pois, porque quere, porque ten interés, ou porque topa xente na seu camiño que lle abre portas, non? E creo que iso tamén é moi perigoso. Desconozco como funcionan os entresijos da administración, seguramente aí Cristina pode aclarar ou non, pero non sei se responde a números, pois a estadísticas, ou a que non, pero creo que iso ten que ser desde a necesidade real da escola, non? Que necesitamos? E aí é onde ten que estar facéndose o fincapé, non? Outra cuestión que a mí me parece importante, e tamén hai aquí profesores coñecidos, amigos e cercanos, pois son as escolas de magisterio, non? Estamos tan lonxe cando veñen as chicas de prácticas polo cole, que a mí me parece un material super rico, non? Eu recordo cando esperabas que o alumnado que viñera da escola de magisterio eran esas inquietudes, esas iniciativas, esas cheas de propostas para facer, non? Eu hai moitos anos que deixei de recibir ese feedback. Esperan que sea eu a que dou, non? Non sei se é unha forma de selección, se é como evolucionamos, pois desde eses nenos pequenos que eu acollo agora con límites mal entendidos, con sobreestimulación mal entendida, e non sei en que punto temos que buscar o encontro, pero obviamente temos que buscalo, non? Porque vexo que hai persoas maravillosas que escollen magisterio como carreira apasionante, que eu creo que é o traballo cos nenos pequenos e nestas primeiras edades, falo hasta alumnos de primaria, pero que en un momento se desencantan, e non sei por qué. Non sei se é o peso de ese material elaborado por terceiros, que tamén saleu aquí na mesa, non? Ese poder tan forte e tan potente que teñen, que condiciona clarísimamente o traballo, sobre todo se cho impoñen. E sí que hai contextos no que se impoñen, é dicir, se ti chegas en setembro a un claustro de profesorado e un material está escollido, pois é moi complicado decirlle ás familias, tens que estar moi tola, non? E ser moi valiente para decirlle, pois mira, eu non o vou utilizar, que se quede aí, o levades para casa, porque na medida en que ese material o pode facer calquera, desprestixa completamente a miña labor como docente. É dicir, como me revalorizo eu diante das familias se estou utilizando un material pois que a priori o pode facer calquera, porque xa ven con unha guía super masticado, super mallado, co cal eu pouca falta fago, non? E creo que aí que me desvalorizo terriblemente como profesional. E, bueno, a outra cousa só é, xa para zanjar, que eu sí que creo que esta escola vai a morrer, pero vai a morrer matando, non? Non me gusta falar de escola tradicional porque eu aprendi moitísimo da escola tradicional. Creo que a escola tradicional ten cousas que sí que foron moi boas e que merecen a pena, non? Eu teño moi bons modelos en docentes maiores a punto de xubilarse que me recordaron continuamente como había que tratar a un neno, con que cariño, con que delicadeza, con que estrategias. Non é solo o mismo que estou agora reprochando entre comillas, non? A esa sobreestimulación que ven de fora das familias aos docentes, non?
esa mirada, esa tenrura, o aprendín de persoas que estaban a punto de deixar a docencia, seguramente porque xa o vían como quero despedirme en paz, non? E eu creo que sí que é posible que temos que conseguilo, non? E creo que hasta aquí, igual ainda me quedaba un minuto ou dous, non? Que son escueta, bueno, pois nada, voulles a ceder os meus compañeros, parece, se o deixamos para a ronda. E gracias por escoitarme nestas reflexións. Ben, pois eu antes que andaba nos retos, sino que nos queda pendente. Hai un reto para a escola e para a biblioteca, para todos os que estamos detrás no tema da lectura, que é a lectura digital. En fin, non quero parecer resistente, pero ainda que o son, penso que efectivamente a escola non pode, os docentes non podemos dar as costas ao impulso do digital, porque está aí, pero tamén temos que poñerlle moito sentidiño común, moito sentido común. Está habendo estudios que din que a maior presenza da lectura digital, a maior uso ou querencia pola lectura digital, maior ten que ser a formación xusto na alfabetización informacional e mediática, no uso dos medios, no uso da información, no uso dos dispositivos, con saber utilizar o dispositivo, que saben esta eterna historia de si os nativos digitais, eso non existe. Existen rapaces que lle poñen un dispositivo na man e si é posible que aprendan a xogar con el. Outra cousa é que despois lle saquen partido bueno, máis alá do xogo, bueno, ademais está demostrando, non, que non teñen competencia suficiente e que efectivamente esa é a razón da escola neste momento, pero precisamente canto máis fincapé se fai en que a lectura digital facilita moitas cousas e patatín patatán, bueno, pois os estudios nos veñen a decir dúas cousas. Por exemplo, primeira, que se necesita canto máis presencia desa lectura digital, se precisa maior formación, justamente en todo digital, en todo relacionado coa alfabetización informacional e dos medios. Bien, acaba de sair un estudio froito do traballo de 200 investigadores europeos pagados con cartos públicos e que se fixo público sobre a lectura. E unha das cousas que di é que vamos a ver, que a lectura en digital de textos expositivos informativos e divulgativos, digamos, se fai en digital, se asume menos, se incorpora menos que se fai en papel. E ao mesmo tempo recomendan, fan unha serie de recomendaciones, ao mesmo tempo recomendan que o estudio tamén inclúe que para o narrativo, para a ficción, non hai diferencias. É dicir, a poboación que pode ler en digital ou que pode ler en papel, aí non hai diferencias de comprensión. Pero para o material expositivo e divulgativo, científico, etc., si se están atopando diferencias. Por tanto, e unha das recomendacións que fan é que nas escolas e nos centros educativos existan espazos do que os rapaces e rapazas se poidan atopar co libro en papel e que se teña en conta esta dificultad para a comprensión e para a retención do contido cando se fai en digital do contido expositivo. Bueno, eu creo que ese texto ando con ele, pasa que hoxe se me esqueceu de traelo, é unha carta, bueno, xa vos lo pasei, Pilar, e se tes algún, e pasas a referencia ás persoas que teñan interés, pero é un documento que eu ando últimamente debaixo do brazo porque nos está dando cuidado, atención a isto, e non é nada, non é unha ocorrencia de un calqueira, son 200 investigadores europeos postos traballando e con, bueno, pois esa é unha cuestión. A lectura digital e o tema da lectura en papel, pois hai que seguir poñéndolle sentidiño e non entrar polo aro continuamente. Outra é a renovación xeracional que facía mención Teresa. Se están renovando os claustros, non? E en relación coa biblioteca escolar, o que estamos observando, precisamente tamén relacionado con esta cuestión que acabas de mencionar, de que as cousas sobre as que xa se deu formación nos parecen tan antiguas, a lectoescritura se fixo tanto, pois non vamos a facer nada agora porque agora vamos con mindfulness e esas cousas, non? Bueno, pois resulta que ni na formación inicial
traballamos o que é a lectura, proceso lector, desde o punto de vista das últimas investigacións, das últimas prácticas, das evidencias que hai a todo este respecto. E nas escolas de educación, pois, bueno, o que é unha biblioteca escolar non se sabe. Algúnas veces, algún profesor digo, en Galicia, algún profesor de algunha facultad nos ten chamado, Pilar e eu temos ido a dar a lo mellor unha charla algunha vez, algún grupo sobre o que é a biblioteca escolar, pero salen das facultades e do máster para profesorado sin saber que a biblioteca é unha ferramenta fundamental para traballar ao longo, porque claro, para eso están os libros de texto, veñen con esa tal. O profesorado que puxo en marcha as bibliotecas escolares era profesorado, e iso estou absolutamente convencida, Pilar e eu temos absolutamente estudiado, era o profesorado que viña vinculado aos movimentos de renovación pedagóxica e que tiña clarísimo que a lectura era unha ferramenta de empoderamento do alumnado. E esa perspectiva ahora non se ten. Bueno, cando falas destas cousas, compre reforzar a formación e novamente a estabilidade dos equipos de biblioteca. Ainda está comenzando a ser unha demanda para as familias, está comenzando. Esta mañá me comentaban, estamos recollendo os proxectos que se incorporan, bueno, que queren incorporarse ao plan de mellora de bibliotecas escolares, e nos chamou a atención que viñan moitos da Coruña, da cidade, Coruña cidade, que xa sabedes o que pasa hasta ahora nos centros das cidades, que son un pouco, bueno, vamos a chamarlle menos dinámicos, non? Ata agora. Bueno, pois nos chamou a atención a chegada de tal, a formación, efectivamente, que se está dando desde o Centro de Formación e Recursos da Coruña en materia de biblioteca escolar, e aí continuada, está Javier Pintor aí, dalle que dalle, e nos colaboramos moito e tal, pero me comentaba a compañeira que lle comentara que recibira esta información, e é que as familias están empezando a chegar aos centros educativos preguntando que pasa coa biblioteca na Coruña. Entonces, bueno, eso foi unha boa noticia para nós. Pero aínda é prescindible para a maior parte deles e para a maior parte non, para unha boa porcentaxe do profesorado, que eu creo que afortunadamente baixou, pero que no ano 2005, Inés Miré e Mónica Baroa, aquel estudio que fixeran das bibliotecas escolares en España, era o 70% do profesorado en España que prescindía perfectamente da biblioteca escolar. Eu creo que hoxe en Galicia non temos esa porcentaxe, non podemos ter ese digamos, pero efectivamente non é así. Bueno, si temos algo. Hai algunha, na estatística esa que se fai a nivel nacional, a nivel censal, que se fai do Ministerio e das Comunidades Autónomas, eu creo que hai unha pregunta que fai referencia e si, eu creo que supera, creo que deu a volta a tortilla. Agora mesmo non vos podo dar o dato concreto, pero sí que se utiliza moito máis os recursos. E iso sí que temos a nosa observación feita. Cantos máis recursos, cando nos centros educativos, especialmente en secundaria, se observou isto, se empezan a mellorar os recursos, empeza a haber ordenadores, empeza a haber fai maior atención á colección, o profesorado tamén, o profesorado espabilado, e entonces sabe que se ten recursos en esa biblioteca, pois vai a utilizalos. Por iso é tan importante que o equipo atenda as necesidades de todas as áreas educativas, non? En fin, eu agora quería o último que escribín aquí, que é un pouco as claves que se me ocurrían de por onde temos que ir, e nos parece a nós, os que estamos traballando nesto. Adaptación. Hai unha serie de claves. A adaptación ás necesidades, aos contextos, aos medios, etc. A flexibilidade, a colaboración, a formación, a apertura de miras, a non quedarnos solamente no que temos diante, a mirar para os lados, por exemplo. Santi a mellor non coñece, pero o programa de bibliotecas escolares portuguesa galega mirou sempre para Portugal. E desde os comezos nos seguimos e a colaboración é constante, de tal maneira que as miñas compañeras Paz e María estuveron o día 16 en Portugal nunhas xornadas aí en Barcos de Valdevez. O sea, é constante coa rede, o gabinete da rede de bibliotecas escolares, e nós estamos en constante colaboración. Pero esa apertura de miras a outros sectores, a biblioteca non pode mirar solamente o tema da lectura e da información, ten que tamén mirar, estar en contacto co resto da sociedade e tamén ver as tendencias. Hai que poñer atención ás tendencias por onde va a cousa no ámbito comunicativo, no ámbito das tecnoloxías, no mundo das bibliotecas en xeral.
A mí me foi moita gracia cando, por exemplo, facemos a avaliación das xornadas de bibliotecas escolares, porque procuramos traer a persoas de distintos sectores, e algunhas veces me dicen que hai conferencias que non tienen nada que ver con a biblioteca escolar. Vai, Dios mío. Porque claro, non tiene nada que ver, pero están escollidas porque te están aportando cousas, te están axudando a abrir a mirada, ou polo menos o estamos intentando, non? Hai que estar atentos aos estudios das evidencias. Ao profesor non lle gusta nada a estatística, eu o sinto moito. Eu sempre lles digo que hai que ler as estadísticas, hai que analizalas, e xa se sabe que as estadísticas según que as lea, pero hai que miralas, hai que ver as estatísticas en relación coa lectura e todas estas cousas, porque nos dan recursos, nos dan ferramentas para seguir traballando. Xa termino, Pilar. Todo isto é imprescindible para seguir avanzando, todo isto que vos estaba comentando. Ora, traballar a biblioteca escolar, segundo afirman moitos compañeros e compañeras que se xubilan ou cando nos encontramos, bueno, algúns que levan así varios anos, nin que a pesar de toda a vida que se leva por diante, pois se leva moitas horas de vida, as horas que disponibiliza o centro para a atención da biblioteca escolar non ten nada que ver coa realidade real, non? De horas que lle dedica o equipo de bibliotecas a súa xestión, as súas tarefas, moito horario laboral e horario persoal. Pois traballar na biblioteca cambiou a vida profesional de moito profesorado, das que estamos aquí seguro, e de moitos que non lo confirman cando se despiden porque se xubilan. Bueno, eu recibo cartas que son moi emotivas na maior parte dos casos, bueno, en todos os casos. E por eso digo que non é para apoucados, tampouco é para pasivos, para que veña a ver que me din que teño que facer. Non, aquí tes que ser proactivo, e só a convicción, a proacción, a formación, a colaboración, o traballo en rede nos axudará nesta tarefa. É un pouco o que quería comentar. Moi ben, veña, tócache. A ver, brevemente tamén, porque así podedes vos preguntar, pero gustaríame facer referencia, case volvendo outra vez a Fraguas. No ano 2007, Xosé Manuel Cid, o pedagogo, escribiu un artigo na revista Raigame na que o título era "É posible unha educación permeable á cultura popular?" Preguntábase el no artigo, non? Ese artigo utiliza Xosé Manuel Cid no máster de profesorado da Universidade de Vigo para que o alumnado lea ese artigo, para que asista a unha serie de experiencias que el leva ao máster e para exixir, para pedirlle despois un traballo reflexivo a esos futuros profesores sobre o artigo e sobre as experiencias que os alumnos do máster coñecen, non? Gustaríame lervos apenas 2 parágrafos dun traballo dunha alumna do máster que lle manda a Cid sobre este artigo del de "É posible unha educación permeable á cultura popular". E di así, di ela, a rapaza: "Do título do artigo xa se desprende que esta presenza da cultura popular na educación é en realidade unha hipótese que cabe valorar case en clave revolucionaria, pois en realidade está de todo ausente do currículo e estruturas educativas e, como indica o autor, non de xeito casual. Cid menciona o paradoxo que existe entre o triunfo histórico da escolarización xeralizada e a ameaza que isto supuxo para as culturas tradicionais, posto que neste proceso de escolarización a escola como institución impuxo a prevalencia elitista dun só tipo de cultura, relegando as culturas populares aos espazos anecdóticos e domésticos. E remato. Di, esta clamorosa ausencia das culturas tradicionais no ensino regulado provocou que se rompera unha transmisión de coñecementos que ata o momento fora o sustento importante dunha identidade colectiva. E enlazo un último comentario que fai ela, que saiu aquí tamén. En Galicia, as consecuencias deste fenómeno a nivel social e cultural, en conxunción con outros fenómenos de tipo económico e político, son ben coñecidas. Dende a contracción do uso do galego e a súa proscripción dos ámbitos institucional e científico ata a despoboación do rural, a perda de oficios, dos saberes, etc. Por iso, no medio deste panorama certamente desolador, xordeu unha iniciativa que viu a demostrar que efectivamente as cousas poden facerse de outro xeito, da cultura, etc. E bótanos unhas flores a ponte nas ondas.
Pero xa que saiu aquí antes o tema do galego, non? Que eu creo que pasamos así un pouco, a ver, non porque non quixéramos, nin por falta de ganas. Eu preguntáballe a Sonia, que é profesora de matemáticas, se daba as matemáticas en galego, dixo que sí, con coñecemento da inspección, o cal, como sabedes, ten os seus riscos sorprendentemente nesta altura do século, non? Que tamén é unha reflexión, porque cando falamos da inclusión do patrimonio material, o patrimonio material é a lingua, é todo que ven coa lingua detrás, non? É dicir, entón, a ver, temos que pensar un pouco que estamos facendo con o noso idioma, non? Que xa saltaron as alarmas por todos os lados, pero creo que como docentes algunha resposta deberíamos dar, non? Eu quero parar por aquí porque quería dar así un pouco, deixar tempo para que vos fagades as preguntas a quen queirades. Moi ben.